Casco histórico fermoso, moi bonito. Ten moitas cosas históricas, o castillo por dentro. E despois o barrio xudío, eso é mellorciño. Claro, como non lle vai gustar Ribadavia, Ribadavia Galicia inteira. Por favor, te esperamos con las manos abiertas, Esperanza. Moitas vilas conservan parte da esencia do seu pasado nas zonas vellas. En Ribadavia non é excepción. Entre as súas fermosas rúas de pedra aínda resoa a pegada da súa historia, destacando a Xudaría, un dos poucos barrios hebreos que se conservan en Galicia. Vexamos que tal lle vai ao dúo por unha das vilas máis bonitas de Galicia. Pero no más bonito de Galicia, es uno de los más bonitos de España, para mi gusto, sí. por lo que he visto. ¿Te gusta? Hasta ahora. Non Pero vamos a ver estiveras nunca en Ribadavia? No, no he estado No. nunca. He estado en Galicia muchas veces, pero en Ribadavia no. Pero O sea, que me ha hecho mucha ilusión. Sí, a mí venir faime a moita Ribadavia, ilusión. porque si no, a lo mejor pues no hubiera venido. Pois Entonces, sí. E ademais ten unha historia, bueno, pois que imos descubrila, pero ten unha historia moi bonita medieval. Aquí había moito carto. Pero unas casas Sí. maravillosas. Mira, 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 mira. Mira que Mira, cousa pero bueno, máis esto es bonita. pero É a qué igrexa de maravilla, Santiago. qué bonito. Aquí hai tres igrexas que son espectaculares. Esta é unha delas. Ríndese pois, o tributo ao noso apóstolo, non? O apóstol Santiago, xa sabes que para nós é importantísimo. O camiño para de Galicia, Santiago para España para todo. y para toda Europa y América. El camino es algo verdaderamente extraordinario, que haga miles de años que vienen aquí a Santiago. Es un capital que tenemos los españoles, pero que tenéis los gallegos sobre todo, que tenemos que cuidar mucho y de hecho lo cuidamos. Fixeches o camiño? Mi marido lo ha hecho andando y yo, como trabajaba, pues lo iba me reunía con él los fines de semana. Ah. Y fíjate cómo sería, porque en el camino tienen preferencia Sí. los que van andando sobre los ciclistas, los que van a caballo y los del coche. Sí, os que van facendo o camiño. Entonces ya sí. en una de esas estaba mi marido ya tan cansado que sacó a uno de la cama y se metió en la cama caliente. É moi O sea que duro, fíjate. eh. Sí, durísimo, Eu porque aínda además lo non o hizo fixen, pero en é 22 moi días de 22. Roncesvalles a Santiago. Fíjate. Uf, Oye, pero mira qué maravilla. Mira, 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 eh. Pero bueno, mira qué portas, qué pórticos. Ay, qué pena no tener teléfono para sacarle una foto Sí. a esto. Quedouse abraiada. E a min encantoume, non? Que tiñamos esa cultura e que a unha persoa fora de Galicia quedese como dicindo, bueno, isto é unha maravilla. É máxico. Amósase que era un imperio e que España. ¿Qué tal? Muy buenos días. Pues muy bien, aquí en este pueblo maravilloso. Sí, ¿Qué sí. tal? Encantada. Aquí enseñándole. ¿Son ustedes de aquí? No, Ah, venimos pues que de es una maravilla. Pues mire, Estou intentando galeguizar mire, a Esperanza. entren por ahí. ¿Eres Silvia? Silvia. Sí. Ay, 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 ay. Oye, Un placer, un placer. En general, soy muy conocida entre la gente de más de 45. Los menores de 35, como no ven la televisión, pues me conocen menos. Galicia é bonita. Galiza é preciosa. É preciosa, eh? Pois que teñan un bo día. Adiós, adiós. Este é Antonio, historiador criado no Ribeiro, á fronte da oficina de turismo. Unha enciclopedia humana sobre o pasado de Ribadavia. Acontecementos, datas, figuras históricas. Pregunta o que queiras, Esperanza. Antonio sempre ten a resposta. Que tal? Antonio, Como estades? tú, muy bien. Como vai? Quitarnos ¿Qué as tiene dúbidas que ver la temos. concha con el camino de Santiago, con Santiago? Claro, levábano pendurado para beber, para comer, para facer calquer... Era moi útil. E de Fíjate, feito, era lo que llevaban los peregrinos. Entonces convertiuse rapidamente nun símbolo, porque ti cando Claro, chegabas a Santiago, cal era a bebida que recuperaba aos pelegrins? Non o sabedes. Non. O viño de Ribadavia, o viño do Ribeiro. Era o viño por excelencia de o viño Compostela. do Ribeiro. Sí. Claro, antigamente coñecíase como viño de Ribadavia. Pero qué bonito pesebre, ¿no? Está aquí o artista que é o Xulio. Que bonito. Ribadavia. ¿Eh? Tal. Ribadavia é preciosa. Muy antigua. Ah, sí, ¿eh? ¿En qué? ¿Siglo XIII o por ahí o cuándo? Esta es del 12-13, esta iglesia. Eso me parecía que era del 12-13. E fixeches todo isto? Todo en madeira de castaño. Madera de castaño. Sí, todo feito a mao, o sea, tallado, feito a mao todo e pintado todo a mao. Oye, el retablo de aquí es Santiago arriba, ¿no? No, Santiago es El de abajo. Santiago co cabalo, claro. A mí me gusta mucho la arquitectura románica y gótica, pero especialmente la románica. Y esta, pues en la iglesia de Santiago era estupendísima. Imos velo. A ver. Xa que temos esta oportunidade, encima cun estudoso. Eses escudos son dos que patrocinaban ou pagaban certos nobles ou fidalgos da zona. Por exemplo, Aquí había moitos, non? Había moitos porque o viño daba moita riqueza. O viño de Antes Ribadavia era moi importante. El viño de Sí, El viño, o viño. Que aquí sabes o que se sabes, di? Esperanza, O viño unha non é cousa que auga. non sabe casi ninguén. <laughs> Que? Pero que está perfectamente Que? estudiada e documentada. Que? Sabes cal é o viño que máis aparece citado na literatura do século de Ouro? Pois estoy segura que me vas a decir que es O viño de Ribadavia. No, o viño de Ribadavia. Conocíase así. Hasta o século XVIII non empeza a chamárselle Ribadavia. O viño de como Ribadavia. viño de E é Ribadavia. o primeiro viño documentado en chegar a América con Colón. Temos que estar moi contentos e que o Ribeiro sexa un dos viños máis antigos do mundo. É que isto foi un imperio que a xente non sabe. Había cartos. Había cartos. Onde había cartos. Cartos. Claro. Que, pasta, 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 pasta. Sí. Ribadavia ha sido un descubrimiento increíble. Es de una importancia extraordinaria. Pero la puerta también Bueno, es buena, imos, ¿eh? Tiene unas conchas bien bonitas. Pero aquí traballaban che ben os tallistas. Bueno, el que tengo que llamarles vieiras, ¿no? Vieiras. Las conchas, vale. Si queres ser algo máis galega, sí, si non é igual. Eh? Sí. As vieiriñas. Nós Bueno, sí que empezamos tengo algo de galega. Sí. Mi abuela materna, Sí. de apellido es Vega de Seoane, y el Seoane es un río galego. Seoane es galego, En sí, Lugo. sí. Y mi marido tiene muchísimo, porque es Ozores, son de ahí de Ozores un pazo. tamén. El de A ver, aquí había moitos fidalgos. Por exemplo, no Ribeiro hai máis de 100 casas grandes e 100 Bueno, pazos. pero hemos visto una Pero casa eso con quere un dicir 100 pazos. Claro, porque había moita fidalguía porque eran os donos do viñedo, eles ya o clero. Sabedes que río é este? Porque nós temos cinco ríos en Este Ribadavia. es Ribadavia, es el Avia. Moi ben. Porque por eso moi esto se ben, llama claro. Ribadavia. Pois pa mira, que veas. esa ponte de ferro, esa foi construída por un enxeñeiro catalán no ano 1882, Erasmo Pascual, que casou aquí en Ribadavia. Tuveron fillos, e o fillo deste enxeñeiro é dunha ribadaviense, pois acabaron situándose en Madrid, e un deses fillos, Erasmo Pascual Junior, casou con Rafaela Aparicio. Ah, De sempre que viña la Rafaela actriz, Aparicio, claro, la actriz. cando viña a Galicia, dicía, tratádeme ben, que o meu home é de Ribadavia. Sempre dicía iso. Ah, sí, eh? Sí. Qué bonito. Ribadavia está no camiño, nun camiño moi moi antigo que agora empeza a ter ahora outra vez coller moito pulo, que é o camiño Miñoto Ribeiro. Miñoto de Miño. Pero porque de onde vienes? Pois desde Braga. Ah, o sea, es el camino, digamos, de Claro, desde Portugal. Braga, De Portugal. Sí. Ese é por o que viaxou Ya. Xelmírez Ah, pues yo creí. Sí. á Catedral de Braga. Isto todo é a Rúa da Xudería. Aí é onde estaría a sinagoga, que era donde estaba a comunidade xudía, que vivía aquí hasta a súa expulsión, evidentemente, hasta o proceso de Ribadavia, que foi un proceso moi duro, que finalizou no 1609. Ya, ¿Y esto, qué es esto? Pois isto é unha tenda que un obrador que elabora fai doces hebreos gracias a Chema da Pena, que é un artesán e un artista. Qué bueno. Isto é para os larpeiros. ¿Qué tal? Tú eres el artista y el artesano. O noso dúo dá con Chema, copropietario da Tafona do Camiño. Chema combina arte e repostaría sefardí recuperando receitas en ladino da súa avoa israelí. É membro fundador da Comunidade Xudea de Galicia e reivindica en Ribadavia a memoria viva da súa tradición. La tradición tan grande que ha tenido España de la cultura árabe y judía, pues está representada aquí en la repostería. Y como sabéis, pues hay 22 ciudades en España, juderías, normatizadas por la red de juderías y caminos de Sefarad, y esta es una de ellas, Ribadavia. Ah, pues no lo sabía yo. ¿Y hay alguna otra en Galicia o no? Tui y Monforte de Lemos. Gústanlle moito as culturas diferentes, aínda que sexa moi madrileña, moi castiza, é unha muller que lle gusta coñecer. E os doces son receitas de daquela? Mira, eu vos explico así rapidamente. O meu ¿Cuál es el dulce más famoso de los que haces? Son todos, y el éxito es en todos general, pero hay uno para mí muy destacado en cuanto al aroma y el sabor, ¿Qué que son el rugelaj y el mamul.